Imos coa información deportiva. Rianxo acolleu o Campeonato Galego de Traineirillas, no que Cabo de Cruz clasifica as 3 traineirillas para o nacional que se disputa este fin de semana en Castro Urdiales. Rianxo acolleu este fin de semana o Campeonato Galego de Trainerillas, no que se deron cita a 24 embarcacións de clubs galegos. Cabo de Cruz subiuse ao alto do podio na categoría absoluta masculina logrando Ares a segunda posición. Chapela foi o gañador na categoría absoluta feminina, onde as remeiras de Cabo lograban a segunda posición a 7 segundos das de Chapela. Chapela repetía o ouro en juvenil masculina, onde a embarcación de Cabo de Cruz remataba en segunda posición. A proba era clasificatoria para o Campeonato de España, aonde chegan os equipos que conquisten as dúas primeiras prazas de cada categoría, absoluto femenino e juvenil e absoluto masculino. Celebrarase en Castro Urdiales, Cantabria, o próximo fin de semana.